Xosé Filgueira Valverde naceu en Pontevedra o ano 1906. Licenciouse con premio extraordinario en Dereito pola Universidade de Santiago, en Filosofía e Letras na de Zaragoza, doutor con premio extraordinario. Foi profesor de Lingua e Literatura Española nos institutos de Barcelona, Lugo e Pontevedra. Membro fundador do Seminario de Estudios Galegos. Patrono fundador do Museo de Pontevedra. Membro de número da Real Academia Galega. Correspondente da de Historia, da da Lingua, da de Belas Artes San Fernando. Ten acadados numerosísimos premios e distincións. Foi conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia. Ten pronunciadas alrededor de 1.200 conferencias, publicados 302 libros, director do Museo de Pontevedra, director honorario do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, foi alcalde de Pontevedra, procurador en Cortes, ten a medalla de ouro de Pontevedra. O seu saber abrangue profundamente temas de historia, arte, lingua e literatura. E a máis, é poeta. Porque nun seca morte a fonte das cantigas, eu vos chamo, segreles, que viñades cantar onde os verdes loureiros gardan bellas ermidas, cabo das sabias ondas soleadas do luar, das insuas da ribeira, nun antigo lugar, San Cremenso do mar. Porque non tollo frío albre dos cantares, eu vos digo, rapazas, que veñades bailar onde os gallos loureiros quecen fríos fogares, cabo das tolas ondas, cando o sol vai raiar das insuas da ribeira, no máis ledo lugar. Nosa Señora da Barca, eu ben a vin no sol posto, ten unha rosa na man, outra na mazán do gosto. Nosa Señora da Barca, eu ben a vin no sol novo, ten unha estrela no mar, outra dormida no colo. Ten unha rosa na man, outra na mazán do gosto. Nosa Señora da Barca, vin de vela no sol posto, ten unha estrela no mar, outra dormida no colo. Nosa Señora da Barca, vin de vela co sol novo. E o xeito paralelístico. Furnas da dura costeira, si tedes a voz primeira ese cantar, queredes mo ben nombrar. Furnas do alto penedo, se sabes a voz que eu quero, ese dicer eu quixera deprender. Se tedes a voz primeira, feita sabor da ribeira, ese cantar, queredes mo ben guardar. Se sabes a voz que eu quero, feita de mar e de ceo, ese dicer eu quixera deprender. Feito sabor da ribeira, furnas da dura costeira, ese cantar non mo querades negar. Feito de vento delgado, furnas do penedo alto, ese dicer non o deixedes perder. Daquela, Cunqueiro, Bouzabrei, facían poemas deste xeito, fermosísimos, que naturalmente superaban o que poide escribir este seco erudito. E cando publicou Xerardo Diego Anxos de Compostela, me dedicou un dos seus máis fermosos sonetos ali recollidos, eu respondiñe cunha seguida dos Anxos, que a que agora a Orquesta Universitaria de Santiago se executa un feito tan fermoso coa música de Carlos Villanueva. A derradeira desas cantigas da seguida dos Anxos di deste xeito e liga, en certo modo, co primeiro poema, con ese do ano 24, que se comezou este breve recital televisado. Cantai, Anxos de Diego, baixos arcos floridos, a calón dos pilares dos mesteres antigos en as rúas abertas o paso dos romeiros. Cantai, eternos,
Veilai, anxos de apóstolo baixo as boutas labradas, a beira do Sartego onde findan estradas, no Fisterre lonxano, polo mar dos ancellos. Bailai eternos, a carón dos pilares dos mesteres antigos, cale o canto das mozas e o prego dos mendigos, a rolda dos rapaces e a refendas dos vellos. Cantai eternos, a beira do Sartego onde findan estradas, nin choulas de folías, nin xoldas de guadas, nin pasos de moiñeira, nin rebrincos chouteiros. Bailai eternos, baixo os arcos e as voutas, o pilar e o Sartego, soy o vos, nosos anxos, os anxos de Mateo.